O contributo ao vocabulario ortográfico común da lingua portuguesa previsto no texto do Acordo Ortográfico e ratificado en Lisboa polos ministros de Educación e da Cultura dos países membros da CPLP, foi unha tarefa asumida pola delegación de observadores da Galiza xa nas sesións de traballo das negociacións do Acordo Ortográfico, primeiro do 86 no Río de Xaneiro, depois no 90 en Lisboa. Hoxe con aproximadamente 2000 vocábulos de léxico peculiar galego, o máis característico da variante norteña do portugués europeo. Por exemplo, a fauna, flora galegas, ben como os topónimos, antropónimos, xentílicos, etc., máis peculiares da Galiza, incluída, naturalmente, a Galiza extremeira, xunto con o corpus xeral da lingua, nun amplo vocabulario patrimonial, naturalmente partillado na súa cuase totalidade con toda a lusofonía. Entran nel numerosas variantes galegas que en moitos casos son tamén comúns ao norte portugués e que en moito boa parte están recollidas no Dicionario Estraviz da lingua portuguesa da Galiza. Alén dos antropónimos e topónimos máis frecuentes na Galiza, tamén figuran moitos do resto da lusofonía, naturalmente, como xentilicios correspondentes. Cabe mencionar aínda a posición galega, así chamada, sobre o acordo ortográfico, asumida públicamente na Asamblea da República de Portugal na Conferencia Internacional Audición Parlamentar de 7 de abril de 2008, poucos meses antes de se inaugurar a AXLP, que dice así: O portugués galego reflecte en cualquier caso os nosos trazos característicos, nomeadamente no léxico e na pronuncia, a cuxa singularidade comezan a habituarse xa os lusófonos en xeral e os portugueses en particular. Como?